Bueno, pois a Xunta ven de aprobar este mes as axudas para os afectados e as afectadas para as nosas gandeiras. Dende Marea pensamos que son axudas que, máis que paliar o problema, o que van é acrecentalo. A Xunta de Galiza, agora mesmo, nesta liña de axudas, exclúe, deixa fora desta liña, a xente que se dedica ao autoconsumo ou a xente que non ten actividade comercial. Por outra banda, o importe das contías dos conceptos que son subvencionables non poden superar os 5.000 euros e a Xunta só vai dar o 50%. E só son para a construción de tanques ou bebedoiros. E nos preguntamos a ver con que van encher eses tanques ou bebedoiros a nosas labregas e aos nosos labregos. Tamén piden os permisos todos sectoriais que lle fan falta á xente, como pode ser permisos de patrimonio, cando estén afectados, de concas hidrográficas, cando estén afectados, permisos de figuras de protección, como pode ser Rede Natura, e tamén permisos municipais. Nun prazo dun mes, naide vai ser capaz de conseguir todos estes permisos e dotar estas axudas. E, por outra banda, como nos ten acostumados agora mesmo a Xunta de Galiza, só se contempla a solicitude telemática. Isto é, hoxe no noso rural, que a fenda digital que temos e co grau de envellecemento da nosa poboación, pois moi pouca xente vai a poder usar.